Comisións Obreiras e UGT aprazan as mobilizacións da conserva, pero a CICAS mantén o non recollerse no preacordo a redución de xornada nin o incremento salarial agardado. Novo capítulo no camiño cara ao novo convenio da conserva a nivel nacional. Os sindicatos maioritarios nas negociacións UGT e Comisións Obreiras desconvocaron a manifestación prevista para mañá sábado en Vilagarcía e as dúas folgas programadas para o 27 e o 28 de xaneiro. Decisión tomada logo da última xuntanza no Servizo Interconfederal de Mediación e Arbitraxe SIMA. Sen embargo, a CIGA mantén as súas reivindicacións ou non estar de acordo co pactado no SIMA. E que para nós evidentemente non satisfacen en absoluto as demandas do sector, non? É un convenio, é un acordo que plantexa un convenio colectivo a 6 anos de longuísima duración, co cal non se pode avanzar hasta dentro de 6 anos en ningún aspecto. E, chocan cousas como, por exemplo, que non hai ningún destes 6 anos non hai ningunha reducción de xornada anual, nin de outro tipo, o que contrasta coa carexada campaña que pretendeu facer estes dous sindicatos hai uns tempos, que a reducción de xornada non hai en todos os ámbitos, non? Polo que sostén que semella que se busca a reducción da xornada para todos os sectores, menos para a conserva, tendo a mellor ocasión posible para amosar esa vontade. García apunta que o recollido no referente á mellora salarial tampouco convence a Confederación Intersindical Galega. E moito menos, pois, unha perla, non? Que é un permiso de 4 horas para a atención ao médico, 4 horas anuais, non? Para acompañar ao médico un familiar, un fillo ou un pariente, non? E, está así a situación, se desmarcan, evidentemente, deles desconvocan a folga que estaba plantexada para o martes e mércoles da semana que ven, pero nós seguimos co noso calendario, nós seguimos coa nosa proposta inicial, coa plataforma inicial, de incrementos salariais un convenio de 3 anos, un 5% de cada ano, e un tema fundamental que é a ordenación ou reclasificación nova das categorías, non? Para equiparar o mesmo traballo realizado co mesmo salario a percibir, algo que lamentan non está a acontecer. Un control desde os sindicatos de promoción interna e que non estea única exclusivamente se a potestade da empresa, non? Prestaríase a amiguismos, a cacicadas. Nós estamos nesa línea inicial, mantemos na nosa postura e mañán temos a manifestación en Vilagarcía, do cal queremos facer un chamamento de rexeitamento, máis que nada agora, a este preacordo que está pendente da súa ratificación para o día 2 de febreiro, non? A ver o que fan estas centrais sindicais. Nós esperemos que recapaciten e que non continúen por esta línea porque non é a correcta. O convenio estáse a negociar a nivel estatal e aplicaríase con carácter retroactivo, tendo o período no que rematou o anterior. O tema salarial, tal como se plantexa, complicado porque está topado de todas maneiras, non? Ten un tope de 1,5% ao final do convenio. Que pasa? Que eu pregunto se as persoas que teñen contrato temporal ou abandonan a empresa por unha xubilación ou traballan mesmo por unha ETT ou contratos de sustitución, etc., esta xente como vai cobrar atrasos, porque evidentemente poñen ao traballador ou a traballadora contra a espada e a parede para reclamar os atrasos. Aí onde hai un mínimo de control sindical sí que se vai a facer, pero moita xente non reclamará por ese temor, non? De que sempre ten que enfrentarse á patronal. Polo que sostén que non hai unha garantía de que unha alta porcentaxe de traballadores vai a cobrar ese atraso. E non olvidemos que a subida do 2,9% non é ni máis ni menos que o IPC do ano 25, do 31 de decembro do 25, co cal non supón incremento real na práctica, non é? Por iso nós falamos dun 5% como garantía de recuperar parte do poder adquisitivo que se perde. Agarda que os sindicatos maioritarios nesta negociación UGT e Comisións Obreiras recapaciten e sigan loitando polas melloras laborais e salariais para o persoal da conserva española.